Moeche convértese hoxe na capital do cabalo. Milleiros de persoas visitan esta feira gandeira que ten orixe na Idade Media. Carreiras, exhibicións e ata concurso de beleza. Cal será o cabaliño máis guapo? Monturas de pasarela. Hoxe no termómetro. Pois dame a min, Bernardo, que aí hoxe Moeche vai ser difícil escoller, eh? Sí, con concursos de andadura, de beleza, o que está claro é que o mundo do cabalo está en auxe. Son animais dunha beleza extraordinaria, xa estamos contando, hoxe aí Moeche a meca dos cabalos, e imos a situarnos de feito ali, porque xusto nesta hora que estamos aí rondando o mediodía, está tendo lugar unha proba, aí está a nosa compañeira Alba, imos a situarnos ali, onde se está medindo pois a destreza, non, que teñen estes animais no seu xeito de camiñar, non? Sí, compañeiros, que tal? Bo día. Agora estamos inmersos na proba estrela desta feira cabalar, nesa proba de andadura galega cronometrada, e xa vedes que a pesar da choiva o ambiente que hai aquí en Moeche é espectacular, ninguén quere perderse esta fermosura de proba onde se van dar cita máis de 180 cabalos chegados de todas partes de Galicia e ata de Portugal, compañeiros. Así que nada, nos quedamos por aquí, que isto, se te descoidas, non o ves. Pero imos a volver con Alba, que estaba, dicíamos antes, na meca do cabalo en Galicia, nesa feira cabalar en Moeche, que estaba aí a tope. Bueno, parece que pechaste desos paraugas xa, compañeira. Bueno, maravilla, porque estades disfrutando, Alba, da proba estrela, nos contabas, non? Así é, compañeira, a proba estela desta feira cabalar, esta proba de andadura galega cronometrada, non é así, Lucía? Sí, así. Que o que se valora nesta proba? Valórase que os cascos dos cabalos sonen na andadura serrada en 2 tempos e na chapeada en 4 tempos, e que non perdan o paso. Se o perden, súmanse 10 segundos por cada penalización, por cada vez que perdan o paso. É dicir, agora estes que estamos a ver, teñen que ter os 2 cascos a ver. Andadura de 2 tempos, exactamente, do mesmo lado, e non poden perder o paso. Se o perderan, aí é cando se suman as penalizacións. Estamos a ver, bueno, agora están ca volta de recoñecemento como na Fórmula 1, pero despois o que se valora é o que faga en menos tempo o circuito, non? O que faga en menos tempo é sin faltas, non pode perder o paso. Estamos a ver tamén, dicía eu antes, máis de 180 cabalos. Hai varios tamaños os que compiten. Sí, compiten en categorías de máis dun 50 e de menos dun 50. Tamén categoría sub-16 para os nenos, estampa e beleza e mellor semental. Que se vai premiar aquí nesta feira cabalar de Moeche hoxe, aquí nesta proba? Hai 3 premios para cada categoría. Cales son, o sabes? Non, os importes non sei dicirlos exactamente, non o sei. Claro, compañeros, estábamos a ver a proba estrela, pero Lucía, hoxe aquí non é o único que se vai a poñer en valor, non? Pola tarde hai o paseo tradicional do 23 de abril, como todos os anos en Moeche, cando finalicen as carreiras. Que eses son os cabalos que van cas calesas, cos carruaxes, non? O paseo. Sí, e tamén cabalos de montura, sí, que de xente que non participa ou que sí participa pola mañá, pero queren dar o paseo tradicional pola tarde. E se valorou tamén, de feito xa se entregou ese premio, o maior semental, o mellor semental. O mellor semental tamén, sí, hai premios, 3 premios para esa categoría. E hai que deixar un oquiño, evidentemente, pas yeguas, non? Para as... Tamén se vai dar un premio a máis bonita, máis fermosa. Estampa e beleza, sí, que será tamén no paseo, eso valórase no paseo. É dicir, hoxe aquí hai de todo, hai premios para todos, sí. Compañeiros, pois xa vedes que aquí se vai a valorar hoxe tanto a beleza como a axilidade, tamén como a velocidade, así que imos quedar por aquí, que eu xa dicía, isto é como a Fórmula 1, se te despistas, pasan tan rápido que nin os ves. Bueno, que aí probablemente, grazas Alba, pues estarán os mellores exemplares de Galicia, Pepo. Seguramente, porque hai moita riqueza no tema do cabalo en Galicia, non? Esta é unha referencia, por suposto, pero eu creo que tamén algún burro podía ir por aí, eu que son da zona, ao mellor podía chegarme e participar tamén, pero... Non, é que todo o mundo quere ir, hai que pagar a inscripción para poder ir co teu animal. Hai moito amante do cabalo aquí nesta mesa? A mí gustame moito o cabalo, pero o que sí, esta feira é que todos os anos eu pola mañá
xa en Pero para ver os retrasos. cabalos ou o momento polvo a feira, que hai tamén. No, de cabalos É hai que hai moitos. tamén. Como dicía Pepo, burros, hai mi madre, aí, porque aí o que máis se move é pulpo e viño e moito. Porque aí está toda por eso a comarca de preguntaba. Ferrol terá que ten unha afición moi grande ao cabalo. Aí, hoxe en día, os que vivimos por os alrededores están todos os pueblos vacíos. Están todos aí. É que iso se está... E din que están de bote. esperando. A ti gustache? A mí o cabalo encántame. O sea, teño medo, vexo alto, nunca tuve un cabalo, nunca tuvemos cabalo na casa, así que montei algunha vez, pero sí que me parece un animal precioso e gustaríame, pois eso. Pero esta xente está esperando todo o ano o día de hoxe a poder mostrar os seus cabalos, o bonitos que están, o cuidado que os teñen, o que aprenderon con eles, hai 200 inscripcións, o sea que é unha pasión auténtica E ademais que a temos. xente aí tamén pode facer transacción, creo, non? É dicir, comprar, Comprar, sí, hai venta, non sei se se move moito a venta, pero sí. Despois, imagino. Sí que hai ese contacto entre eles e despois tamén é un xeito de potenciar, non? É dicir, pues, como coidamos os nosos cabalos e demais. A mí gustaba moito que dicía que valoran moito que non se equivoquen nos pasos, non? Que haxa pues, esa coordinación entre a velocidade, a entre beleza... o xinete e o animal, non? Que a mí iso pareceme unha pasada cando os ves participar nestas probas. Bueno, pois día grande en Moeche e nos continuamos aquí no termómetro, imos camiño da 1 do mediodía e verán